Saúdos, que tal? A Mesa dos Deportes da Televisión de Galicia vai falar hoxe durante bastante tempo dun deporte que sempre nos trae moitísimas ledicias, o deporte galego, neste caso en forma de medallas. Falamos do piragüismo, ademais neste caso demostrando que, ademais de ter individualidades, pode ser unha grandísima anfitrioa de competicións internacionais de importancia. Disputouse nesta fin de semana o Campeonato de Europa de Maratón en Pontevedra, con 8 medallas en total para a categoría senior en nos padexeiros e cun éxito de organización por parte da Federación Galega no seu papel neste Campeonato de Europa de Maratón. Imos falar durante moitísimo tempo con varios destes protagonistas. Comezamos por un dos organizadores, por Freddy Bea. Que tal? Boas noites. Moi boas noites. Bueno, rápidamente unha valoración. Saiu todo, polo menos, como estaba previsto. Perfectamente dentro do que esperábamos, polo tanto, moitas horas de traballo, sobre todo por parte dos deportistas, que son as grandes figuras, e da organización, pois, volcámonos totalmente dende a Federación, como dende o Concello, Diputación e a Xunta de Galicia, para que fora un éxito, e, polo tanto, saímos moi contentos do resultado deste campeonato. Xa voz do presidente da Federación Galega de Piragüismo nunha fin de semana na que ademais houve, como dicíamos, moitísimas medallas, e houvese que destacar o mellor aún, seguramente, o máis destacado sexa Tono Campos, porque levou 2 medallas de ouro. A verdade é que, Tono, que tal? Boas noites, inmellorable a participación, pero no teu caso, non? Hola, boas noites. A verdade é que sí, moi contento cos 2 ouros, máximo aquí diante da afición, aquí na casa, inmellorable. Bueno, tamén houve medalla de ouro para Iván Alonso no K2, despois comentaremos tamén o que pasou no K1, pero parabéns de calquera xeito por ese ouro no K2. Muchas gracias, la verdad que bien, que bueno, que al final el K2 salió bien y bueno, ahora lo veremos. E tamén temos un metal para Raquel Rodríguez nunha categoría relativamente nova como é a canoa. Ademais da túa presenza habitualmente xa en labores máis organizativas como presidenta dun club en Pontevedra, vemos ter remar ou vemos ter padexando, que é importante, e ademais con metal, supoño que tamén moi contenta, non, Raquel? Sí, por suposto, moi contenta porque, bueno, foi na miña casa, no meu río, e foi unha regata bonita e moi emotiva. Temos todos os ingredientes, faltábamos un especialista realmente importante na televisión de Galicia que controlase algo de piragüismo, que temos a sorte de contar seguramente cun dos xornalistas que máis sabe de piragüismo en Galicia, Diego Beaño. Estades acostumbrados a velo no tempo, pero realmente do que sabe máis do tempo é de piragüismo. Que tal, Diego? Gracias, Carlos, por esa presentación. Gracias por estar aquí. Él nos vai contar pois esa parte que mellor se nos escapa un poquinho o resto. Como valorarías ti como foi a fin de semana? Pois a verdade é que foi unha fin de semana moi fermosa e moi dura, porque date conta que moitos dos deportistas, algunos que temos aquí, tuveron que doblar tanto sábado, case 30 km, e o domingo outros 30 km. Eu creo que esa é unha parte tamén importante da que podemos falar tamén nos próximos minutos. E non é doblar un 200, é doblar un maratón. Un maratón, claro, sí. Moitísimo. Bueno, pois se os parecemos directamente a comezar, Tono, co repaso a unha fin de semana que foi fantástica para ti. Supoño que, como a case sempre, as medallas individuais pois deixan un poquinho mellor de sabor de boca. Esa medalla individual chegou no C1, estabas a parte rodeado, non? Cunha dobre competencia húngara que era realmente complicada de salvar. Non sei como foron as sensacións da túa proba. Pois sí, ao principio, a verdade é que cando saímos se vai buscando os postos de cabeza, dinme conta que nos escapamos eu e os 2 húngaros, entonces xa empecé a mirar como tratar de facerme deles. Dime conta que un dos húngaros fraqueaba un pouco nun dos porteos, entonces probei nun porteo, quedouse, o outro non me relevaba, lóxicamente, estaban facendo equipo entre eles, e no segundo porteo tuve que xogar, tirar eu solo, escaparme cun dos húngaros, os portugueses que lle deran caza aos outros húngaros, e así foi cando xa empezou a axudar a relevar o outro húngaro. Vamos ver as imaxes a continuación, porque a técnica, pois, desa parte da que contaba Tono, desa parte onde teñen que sair da piragua, é espectacular. Gran parte desa victoria, pois, de Tono Campos, pois, débelle a esa técnica de porteo. Saes rapidísimo da auga, non sei canto adestrades tamén, Tono, pois, esa parte. Sí, pois é unha parte moi importante na competición, no maratón, que é onde se fan este tipo de porteos, e adestrámolo bastante porque son uns puntos claves dentro da proba e forman parte da estrategia que pode decidir ou incluso tanto para gañar como para perder a regata.
Canto pode pesar o teu barco, por exemplo, o do C1? Sí, pois hai uns mínimos e uns máximos, a canoa, ou hai uns mínimos, perdón, non hai uns máximos. A canoa son 10 kilos, no caso do C2 na canoa individual son 10 kilos e o C2 son 14. Ímolo ver agora cando, como dicía Diego, nese porteo, a axilidade con que realmente se agarra o bote e o sprint que botades aí. Hai tamén un lado bo e un lado malo, supoño que para coller iso, neste caso teu, fíxate que axilidade, Tono, para, non sei se o viras xa en directo, e que sprint botades coa coordinación que fai falta e a fatiga que tedes nese momento, non? Sí, está claro, eso é adestramento, eu adestro por ese lado. O húngaro rema polo mesmo lado que a min, en cambio prefiro facer a lado cambiado porque xa nos ten coincidido outras veces e el vai máis cómodo polo outro lado. Eu xa digo, entreno deste lado, sáleme moi rápido e por eso sigo insistindo ese lado, aínda que tamén practico do outro lado porque depende dos circuitos, pois obrigante a portear ao lado cambiado. Vimos, Freddy, que algún dos padexeiros escollía o outro lado para correr, é un tema puramente de habituallamento, non? Sí, cando a estrategia tamén, porque tamén pasa un pouco a veces como os neumáticos da Fórmula 1, non? Que das voltas que den depende por quen quere portear, a que hora quere tomar o seu habituallamento, se sae con máis ou menos auga, e tamén unha parte moi dura é que como vedes os canoístas, igual que os kayakistas, cando están padexando, están facendo todo o traballo co tronco superior e aí está a sangre, e de repente sair correndo e facer que as pernas vai para baixo outra vez a sangre, poñerse a correr como sprintan e despois volverse a montar no barco e o riego sanguíneo todo ten que subir para arriba, eso é gracias ao grandísimo esforzo e as grandísimas horas de traballo, porque non é nada sinxelo, porque a sangre nese momento que están padexando están máis no tronco superior, non? Agora coñecemoste, Freddy, como representante da Federación Galega, máximo representante, pero non hai tanto, tamén eras deportista, canoísta en particular. Que tu veches ou participaches algunha vez, curiosidade, nun maratón? Daquela non había tantas competicións, pero bueno, non sei se chegaches a participar nalgún maratón, é unha curiosidade. Tocoume, se non me recordo mal, Tono non me pode corrixir, 4 mundiales de maratón. Tocoume o máis duro que hubo nunca, foi o de Valladolid, que nos fixeron remar 42 km realmente, porque ahora manéxase a distancia un pouco para que as diferentes categorías e as diferentes velocidades que teñen estén máis ou menos 2 horas na auga, pero daquela de Valladolid ouselle por ir polos kilometraxes olímpicos, estuvemos 3 horas 6 minutos en riba da nosa canoa, daquela con David Mascato, pero bueno, estuve en a experiencia e teño que recoñecer que da experiencia da pista, a experiencia da maratón, a maratón é espectacular. Non é olímpica, pero espectacular visualmente, ten moito que máis que a propia pista, que a propia distancias olímpicas. Quedámonos ca intriga de que quedache, que tal che fora? 4 veces o campeón do mundo, non me foi mal. Ni moito menos. Bueno, ti neste caso, Tono, facías 26 km e 200 metros, me parece, nunha proba completamente agónica, porque despois de tanto tempo, xa íbamos ver como se acabou decidindo esta competición. Dicíamos antes que a túa vantaxe neses porteos facía que non estaba dando un tirón hacia a boca. Sí, ata que punto lle facía ao teu contrincante ter que recuperar na zona que na teoría era un poquinho máis complicada, porque creo que de subida estaba un poquinho máis complicado, non? Nese percorrido. Bonito. Sí, de subida estaba complicado porque estaba o vento en contra, aí na imaxe podemos ver o tirón final da Ciaboga, aproveitei ese pico da Ciaboga. Montar, digamos, casi que en cabeza nun sprint en ciclismo, coa colla de cabeza pode ter moita vantaxe, non? Sí, claro. Ainda quedaba 1 kilómetro despois, me parece, non? Sí, despois desto queda 1 kilómetro, o que pasa que eu sabía que coller uns metros de vantaxe aí pois podían ser cruciales. É que estás sprintando completamente, que a imaxe é brutal. Sí, totalmente, eu aí no porteo pois din todo o que tiña nese último porteo para facerlle o máximo dano posible ao húngaro, e xa na Ciaboga, que o tiña entrenado outros días, pois xa sabía o punto onde lle iba a dar o hachazo final. Que conste que pensei que non me iba a enganchar despois do porteo e volveume a enganchar. E que aí se ve que fai un esforzo terrible por recuperar e unirse canda a ti. Falábamos, Carlos e máis eu, antes de empezar o programa, que víamos a moitos canoístas pois arrastrando a canoa, a popa da canoa, e a Tono non. Cal era o motivo, Tono? O motivo era que tiña medo de facerlle un burato a canoa, porque o arrastrar era moqueta, pero debaixo da moqueta pois, cemento, era hormigón, entonces sempre pode facerle un burato a canoa e despois coller agua, pois iba cun pouco de medo
porque noutros porteos a veces é césped e sí que podes arrastrar sin problema. Aquí, pois, lógicamente iba con un pouco de medo e... Que veamos que o resto sí que escollía... Si moitos arrastrar a arrastraban, a popa. verdade. Sí, eu dicía, se teño que arrastrar, pois arriesgo-me a arrastrar no último, no penúltimo, nos dous últimos, cando vaya máis... E por que ese lado tan escorado cando iades cara arriba? Sí, pois escorámonos un pouco, escoreime para que non me pudera coller a onda dese lado, porque el me acollía pola dereita, entonces leválo por aquí controlado, que vaya fora da ola, que non vaya cómodo, e que fora o máis incómodo posible el. E despois, aí como vemos nas imaxes, xa non deixei pasar en ningún momento para leválo no rabillo do ollo e así que el me dera o primer ataque xa non lle deixarlle pasar Pero sí que diante. estabas esperando, non? Porque case prefiro que me comentes este final porque é espectacular. Creo que ata en Sí. dúas veces, esta é a primeira, el intenta sobrepasarte, estiveche super atento. Que esperabas xa isto del? Así é, estaba esperando o ataque, que o ano pasado fixeme algo parecido no Mundial de Hungría, ali na casa del. No primer ataque vin que se quedaba, pensei que xa era definitivo, seguín a ritmo duro, pero aquí, como se vai ver agora na imaxe, volve a atacar e aí xa botín o resto, cos gritos da afición, xa estaba temblando. Bueno, e ao final supoño que aí tamén empurra todo o mundo, a afección, empurra, vamos, con todo o que podes, vendo que podes ser campeón de Europa, e ao cabo consegues esa primeira medalla que supoño que te deixaba ademais completamente tranquilo xa para a fin de semana, non? Unha auténtica paliza. Sí, a verdade que quedei moi tranquilo porque antes da salida estaba un pouco máis nervioso do habitual, isto de competir na casa, pois tiña un pouco máis de nervios do habitual e hoxe comentaba ainda meu compañeiro que hoxe estaba xa tranquilo, os nervios os pasara o día anterior. A min tamén me impresiona, a verdade que despois de máis de 25 km remando, un sprint agónico, a técnica que levade sigue sendo como das primeiras paradas, unha técnica casi perfecta de Tono, un dos millores canoístas se falamos técnicamente, a verdade que é espectacular como tirades pola cadeira cara adiante, víase perfectamente nestes últimos metros. Non te das conta, a verdade, como vas remando, non? Aí ao final vas tirando, non sabes nin co que vas tirando xa, de feito vese como aí ao final chego a meta, quedome totalmente parado porque hoxe, por exemplo, para celebralo, tireime agua, onte non podía tirarme agua porque afogaba. A min, a dúbida que me queda, pregunto aos tres, a Raquel, a Freddy e a Tono, nun deporte tan asimétrico como é a canoa, se en algún momento podedes ter algún prexuizo, casi diría, non sei se incluso de saludo deste estilo, pero nun deporte no que prácticamente hai músculos completamente distintos dun lado ou outro do corpo que traballan, porque sempre traballas a remada do mesmo lado, non? A patexada do mesmo lado. Sí, procuramos facer exercicios de compensación, pode dicir aquí Freddy tamén e Raquel, que somos os canoístas, e procuramos facer exercicios de compensación, incluso hai xente que ao finalizar o entreno pois rema un pouco en balsa ou nun pantalón cun taco do outro lado para non quedar moi asimétricos, pero O que non compensamos é un pouco o noso toque de locura, non? Que temos os canoístas, sempre os que hai aquí estardín, estamos algo tolos, que remamos na... Como se di, Iván? Eso non curamos por exercicios de compensación, eso é innato en nos, no canoísta. A mí Raquel soname que os exercicios de compensación son estes que ao final nunca se fan. Acaba reventado das series e, bueno, a ver, toca exercicios de compensación e logo marchas en facelos. Intentámoslo facer, pero a maior parte das veces non se fan, é verdad. Pero bueno, logo no gimnasio sempre... sempre... O pectoral, as barras, o dorsal, xa o collemos e aí vas intentando, queras ou non, compensar. Pero tampouco é despois de rematar ou que nos descompense tanto, porque facemos un traballo moi o fan, un traballo, os fixemos, fan un traballo de ximnasio moi duro que tamén xa axuda a compensar, despois se faz carreiras, faz natación, inda que sempre vas a ter, queiras ou non, un pouco estrano, non? A que non, un xemelo máis forte que outro, o bíceps femoral ou a perna contraria máis forte, pero inda así quedan os corpos bonitos para ir á praia, que non hai problema. Bueno, pois, con compensación ou sen descompensación, Tono Campos gañaba ese C1 o sábado e hoxe tiña que darse outra paliza, outros case tamén 30 km para intentar gañar unha segunda medalla e que ben lles foi a él e a José Manuel Sánchez porque repetiron, aí o temos, estas imaxes no C2. Si, esa é a saída que nos situamos en cabeza e cando mirei como íamos situados, vin que viña un barco branco
na onda de Ferro e Graña, pensei que eran os húngaros os vos, os principais rivais, os campións do mundo, pero xa me dixo Graña, vamos, que se quedan, como que se quedan se veñen aí os húngaros, que foi cando me din conta que non eran os campións do mundo, entonces xa empezamos a relevarnos, vamos, e decidimos traballar en equipo para xogárnoslo despois entre nós ao final, xa que do 2014 ese barco ainda nadie fora capaz de conseguilo, puxémonos mans á obra para Igual unha das conseguilo. maiores exhibicións seguramente, non? Porque, bueno, vemos equipaxes españolas, pero realmente podían levar perfectamente os dous botes a equipación galega. Sí, a verdade é que sí, que somos os catro galegos, xa dixen noutras entrevistas que Galicia é unha potencia non só a nivel nacional, tamén a nivel mundial, como se demostra nos campeonatos do mundo e nos campeonatos de Europa, queda comprobado con estes resultados. Hai algún motivo, pregunto aos catro, como que irades por ver que os marcas neste caso eran, digamos, máis miúdos, máis pequenos que o resto, ou foi completamente casual? Os barcos próbanse como mellor bar, máis cómodos. Internacionalmente hai como unha costume, non podemos dicir que os zurdos solen ir diante, aínda que neste caso Ferro e Graña van cambiados, pero tiene unha final dun campeonato do mundo de pista, é rarísimo ver un barco co diestro diante, pero bueno, que se fan probas, normalmente, se un rema un pouco mellor ou está acostumado a marcar, e o de atrás é o que leva a dirección do barco, podese dicir, bueno, a dirección leva nos dous, pero bueno, o de atrás é o que leva... A parte do que di Tono, tamén é certo que a parte de atrás do barco é máis ancha e ten máis peso. Digamos que se poso o diante o padexeiro máis grande ou máis corpulento con máis peso, un diría máis de proa, non? E terían que separarse, pode perder forza de palada os dous a vez, non? Pero si normalmente é mellor que vaya un pouco diante, pero tampouco é que teña que ser por ser, non? Ti marcabas tamén, sí, non, por eso, Freddy? pero normalmente o padexeiro máis lixeiro marca por tamén ao ancho do barco na parte traseira, máis corpulentos os que van diante, e se foran diante cabecería máis o C2 e iría de outra maneira, pero si é certo que os dous fixeron un grandísimo traballo na C2, marcando como se pode ver un e outro, pero tamén os húngaros en ningún momento os deixaron ir de baixar o ritmo, porque estaban sempre aí, foi un barco que veu de menos a máis e marcouvos moito, digamos, un pouco a que cuidado que veñen aí, nunca lles deixou relaxarse, e teño que dicir que ao final fixeron un grandísimo traballo de equipo os dous barcos, ata o final, pois xa na última volta aí cada un tiña que mirar polo seu. Eu non sei como dicilo, pero bueno, podo explicar que a mí sabe máis tipo argot, que, bueno, horario sería bo, pero aquí non... Fixademos agora outra vez nese porteo a velocidade, a axilidade, a coordinación, como leva... Tono, vos levabades asa na canoa ou collédelo polo... Non levabades asa, porque hai moitas embarcacións que levan unha asa específica para facilitar un pouquiño máis este tránsito da auga ao sprint, e vos decidides que non. Non, nós estamos acostumados a coller polo borde da canoa, levo un pouco protegido con esparadrapo porque pode ser que corte o mellor a fibra de carbono, pero non é nos máis cómodo coller así e máis rápido. Aí xa están entrando en meta, pero no porteo anterior xa podemos ver como uns pasaron de ir a habituallamento e os outros, sendo de España, foron a habituallamento, por eso a veces cambia, non? Pero aquí estamos xa entrando en meta e sendo campeóns de Europa. Bueno, campeóns de Europa no Lérez, vaya luxo. Que me decides do percorrido en xeral? A mí o percorrido... Influiu correr na casa para ter esas tan bons resultados, porque coñecíades? Sin duda, a min axudoume correr na casa, conozco o río onde adestro diariamente, e a verdade que influye, non? Influye competir na casa, conoces as corrientes, conoces onde tes que bordear, onde tes que apretar, e a verdade que o recorrido a min gustoume bastante. Non sei se os húngaros opinarán o mesmo, pero a min personalmente gustoume. Bueno, campeón de Europa, Carlos, eu que estiven ali, tiñas que ver o enfado que tiña que colleu Freddy por momentos aí, porque houve un malentendido na entrega de metais, Freddy xa frunce o ceño un pouco. A ver, contanos un poquinho. Que pasou aí? Non estou cabreado, sino que gañan na auga despois de tantos meses e meses de traballo, de duro esforzo, e que de repente por un problema de que non tiñan ben o horario da entrega, pensaban que era par 6, cando realmente empezou ás 6 menos
cuarto e non aparecían, xa o que nos falta, non? que gañemos medallas e que ao final por temas destes de non cumprir o horario che poden descalificar e perdela. Un está nervioso, son eles os artistas, non? Pero que a perdas por chegar tarde, eso non é unha boda que podes chegar tarde. Tono experimentou máis dende para chegar ao sprint ou a entrega de metais que de algunha dos porteos. Eu vinte ali, ademais. A verdade é que si, cheguei sudando entre o calor que facía, o chándale. Estábamos comendo, tiñamos comida familiar, que cos meus familiares e cos de José, celebrando e claro, estábamos pendientes para as 6 da tarde e chámonos por teléfono que vinde para cá e claro, como te poden descalificar, dísme, José, corre, vamos. Foi unha das anécdotas, Porque non correxe nos porteos, corre. unha das anécdotas da xornada, verdade, que eu vinte ali, pois levabas cara de susto, polo menos. Sí, é o que dicía ahora Freddy, non? Despois de remar todo o que remei, que me descalifiquen por chegar tarde ao podio, pois... Bueno, que non foi así. Tono Campos Sánchez campións, Ramón Ferro e Óscar Graña segundos, primeiro e segundo podio completamente galego ata a segunda praza. Tamén houve festexo para cada dous con Piña e contigo, con Iván Alonso. Parabéns nunha fantástica proba, non? A vos, hoxe sí que saiu todo como queríades. Despois falaremos de que pasou onte, pero hoxe sí que saiu case todo polo libro, non? Sí, a verdade é que hoxe podemos decir que saiu todo perfecto, non? Porque, bueno, ao final, cando marcas unha competición desde o principio, notas cómodo desde o principio, a verdade é que disfrutalo de outra maneira, non? Bueno, pois imos ver se podemos ver esas imaxes da competición na que Iván Alonso e o seu compañeiro Diego Piña conseguían esa victoria fantástica e temos esa saída, a pesar de ser maratón, xa veremos despois, pero a saída condiciona moitísimo, non? Fortísima esa saída, espectacular esa saída. Estaba vendo a regata e a verdade que impresiona, pois, que velocidade, que non deixan nada, non deixades forzas, quedamos casi 30 km despois de... Sí, a verdade que a saída é o máis importante, casi, no? Unha das cousas máis importantes, porque ao final se non colles un bo ritmo de cabeza e metestes, se vos fixades na parte de atrás, vai un grupo grande de padexeiros, créanse moitas ondas, é moi incómodo. Incomoda moitísimo remar aí atrás, claro. Entón, pois, se te quedas aí atrás, faz un desgaste moi grande, e a verdade é que logo para volver a recuperar é mellor ir tirando que ir atrás nas ondas pegándote con elas. Víamos nesas imaxes unha embarcación, eran os húngaros que caeran un dos favoritos ou en principio rivais. Cando te enteraches ti de que caeran? Na segunda volta, cando se vas un pouco máis vendo como vai o resto dos rivais, te van dicindo os tempos os entrenadores que van nas orillas na bicicleta, fixaste un poquinho quenes son os que van detrás, no? para manter as distancias e máis, en un deses cruces pois quedeime un pouco sorprendido, non? De non velo adiante. Aí vemos como están intentando montar desde a orilla, a verdade que é moi complicado, no? Porque logo a piragua que te chea de auga é super complicado. Vemos que aquí non teñen casi orilla para montar. A verdade é que tamén moi meritoria a súa regata, porque non tiñan nada que demostrar esta embarcación e que despois sabían que non iban a cadar nada e facer casi 630 km. A verdade é que ese é o bonito, no, do deporte, no? De moita xente que, bueno, que ao final sabe respetar o resto dos rivais, no? Porque, bueno, Boros, o que vai marcando ese K2, ven sendo o actual campeón do mundo, o ano pasado na súa casa. O de atrás non é o compañeiro habitual del, pero bueno, iso honra moito a persoa, no? de que se xa capaz de mentalizarse. Un gran campeón, falamos dun gran campeón. Porque ti con Piña cambiaches de compañeiro, canto tempo leva remando con Diego? Xa coñeces dai moito tempo, compartides club e todo eso? Pois empezamos a facer piragüismo xuntos prácticamente, no? Somos do mesmo club, do Collatudense, bueno, a verdade é que neste club pois a maior parte faise a velocidade, pero bueno, Diego pois do ano pasado xa para este pois xa pensaba en facer unha retirada, ou mellor, unha retirada da élite na pista e dixen eu, pois bueno, vamos a intentar cambialo e reciclalo, no? para o maratón e bueno, propun unha proposta aí con el e a verdade é que aceptouna
bueno, a verdade é que O resultado xa se o ve. resultado vese, ¿no? Que, bueno, o cambio é un cambio moi complicado, ¿no? Porque, bueno, Freddy tamén o pode decir, Tono, que tamén reman a pista, é un cambio moi complicado, ¿no? Porque hai moitos cambios de ritmo, remar a velocidade, pois é un ritmo, dentro de que a distancia hai cambios de ritmo, aquí os velocistas pues pasan bastante mal, ¿no? Porque non están acostumbrados a remar tantos kilómetros con tantos cambios de ritmo. Por exemplo, aquí neste circuito que hai moita orilla é moi complicado, ¿no? Entonces hubo que facer un traballo moi grande con Diego para que se mentalizara do que lle viña encima. Este é un dos primeiros, quizás o momento fundamental da regata, chegades 7 embarcacións ao primeiro porteo. No, esta no, é a primeira pero volta. porque a primeira volta, pros que non o sepan, era a única onde non se porteaba. Na segunda chegaste 7 embarcacións, van volver a continuación, e a verdade é que foi fundamental para a vosa regata. Tiñamos as cousas claras, ¿no? Que é moi importante chegar, un K2 é moi complicado hacia Bogar, a parte de arriba da Ciaboga era complicada porque era moi estreita, entonces hai que chegar o mellor posible. No primeiro porteo, como te dices, é super importante, ¿no? Porque se te quedas rezagado aí, montas, sales moi forte e ainda por riba, o que se busca é a orilla para evitar a corriente o vento, se non sales ben colocado, ao final estás pegándote cas ondas que te van quedando dos barcos que van diante, é super complicado de remontar, entonces é super importante estar aí metido. Se apuntaba antes de ver esas imaxes do porteo, podemos falar, se apuntaba a Tono un pouquiño do vento, a verdade é que condicionou un pouco a regata hoxe, non? Soplaba bastante. Sí, a verdade que notase moito, ¿no? Nos levamos, bueno, les entrenando todo o ano aquí. Diego e eu, pois vimos a entrenar pois unhas 2 veces a semana aquí e non nos cuadrou casi nada de vento entrenando, ¿no? Bueno, a verdade é que se nota moito porque fai un desgaste moi grande na parte superior dos ombros, xusto, bueno, cuádrate a corrente en contra ou viento en contra, faise moito máis dura a palada. Vemos aquí tamén, isto debía ser... Sí, as imaxes da última volta pequena. Da última volta pequena, xa ao final, xa vos desprendera dos vosos convidados tamén da selección española, e, bueno, vemos aquí unha gran satisfacción despois de un pouco... Estabas un pouco... Sí. Do día anterior, non? Así. Un pouco doído, pero bueno, doído creo que comigo mismo, porque ao final moitas veces chegas cun bo traballo e non eres capaz de demostralo, ¿no? Por pequenos errores que podes cometer, porque ao final son errores dun mismo. Sí que é certo que, bueno, que a saída non era favorable para todos igual, creo que un pouco todo faite dudar, ¿no? A veces cometer errores que os pagas ao final. Seguramente por iso eses xestos de rabia ao chegar de Iván Alonso, tamén a felicidade para Diego Piña nunha probada que tivo primeiros e segundos tamén a Español, segundos foron Luis Pérez e Miguel Llorens. Despois dun día, despois da paliza do día anterior, como dicíamos, chegaba esta boa noticia no K2, nunha proba na que tiña algo máis de 29 km, por certo, creo que os tempos sendo case 3 km máis son moi semellantes, non? De K2 e de canoa. O do, sí. Andan aí O tempo final é prácticamente semellante. das 2 horas pouco, 2 horas arriba. 2 horas e pico. Pero antes comentabades o detalle do húngaro, pero tamén hai que recordar o de Iván, non? Porque estar na casa, verse fora da medalla e pelexar como pelexou a última volta para quedar cuarto, tamén é moi meritorio, sabendo que tiña o día seguinte o K2, que quería sacar esa espiña. Ele aí tamén tuvo os seus momentos, como poñía nas súas redes sociales, de dúbida, pero, como se diría, botoulle folgos, por non dicir outra cousa, e continuou ata o final e quedou cuarto, sabendo que o día seguinte xogábase e na casa había perdido esa medalla que el tanto ansiaba, polo tanto demostra que tamén é un grandísimo campeón do que nos honra eterna nosa terra, non? Estamos falando moitísimo desa imaxe do sábado, así que imos vela e deixámosche que a comentes, porque moito se falou do que era a saída. Que problema había na saída? Deixámosche que comentes a ti agora mesmo mentre vemos esa saída. Pois, se vos fixades, bueno, agora vamos hacia a parte superior do río. Nesta hora da competición, pois a corriente está baixando e o forte vento que había da cara. Entón, se vos fixades aí, o francés ten a cara boa, Ramallo, ten a parte boa que van pegados polo lado esquerdo, o que evitan no lado dereito. Entón, como tampouco podes facer unha saída e facer un xiro brusco á esquerda porque te penalizan, entón tens que seguir recto. E de golpe, o que vai diante, colle, digámoslo así, agua limpa, como un prato, e ti colles todas as corriente, colles todo. E logo, ainda por riba, chegas aos 300 metros da saída e colles unha
xiro brusco á izquierda, entón aínda máis botaste encima das olas dos demais, é super complicado. E chegas aí xa vas cabreado. Ese destino, non? Ese esti cabreado, non? Perseguindo con 20 segundos de retraso sobre os tres primeiros sobre o podio, non? Sí, chegamos Debe ser hasta... ata frustrante nese momento, non? Sí, porque, bueno, ao final ves con un traballo para non estar no segundo grupo, con todos os meus respetos aos rivais, pero frustraste, non? Porque tes un traballo moi bo feito e ao final tes que intentar convencer o grupo no que vas para intentar enganchar a cabeza. Claro, pasa que no grupo, se tires uns favoritos, igual tamén din claro, que reme este, non? O que faría eu no seu lugar é o que fixeron, no? Que sabes que a cabeza non é a túa pelexa, entón non vas a tirar para intentar collela para que logo te volvas a quedar, no? Entón, deixano un pouco nas túas mans, se eres capaz de collelos, pois ben, eles aproveitaríanse nese caso de ir para arriba conmigo. Bueno, gañou José Ramallo, Merchan fixo un sprint potentísimo, falabas antes, Diego, casi que se lle nota incluso a veces a xente que ven un poquinho da pista nestas cousas, e faltoulle nada para gañar a proba. Outra vez, unha proba longuísima de maratón que remata pois nas últimas padexadas case que con foto finish, e por detrás Iván houve que conformarse despois dunha paliza enorme sen estar no podio, non? Sí, a verdade que é complicado, ¿no? Porque, bueno, estamos, dentro do que cabe, ao mellor estamos mal acostumbrados, ¿no? A estar nas medallas nestes últimos anos e vas con ese obxectivo, ¿no? E logo cando ves que foi un pouquiño pola saída, que non ten, son cosas axenas á competición, a veces veste perjudicado, pero bueno, son cousas que ao final hai que telas en conta tamén e saber que as tes na saída e ao mellor nese caso pequei un pouco de novato, non? Agora que sabemos as dúas competicións nas que participaches, gustaríame que nos recordaras aquí, que nos contaras como foi a túa rutina nos últimos días, porque tamén estaba condicionada pois as túas regatas, o K1 e o K2, polo horario. Contanos un pouco como foron as rutinas deses últimos días. Sí, a verdade é que, bueno, son cambios importantes, ¿no? Porque ao final nos temos uns horarios de entrenamento que son pola mañán, adestramos ás 9 da mañán e logo xuntaste que a competición é ás 4 menos cuarto da tarde ou ás 3:25 como foi o K2. Trastócate todo, ¿no? Porque ao final a hora de comer habitual, a hora de levantarte, a hora da siesta e demais, pois cambia totalmente e os últimos días, pois bueno, ao final teste que levantar a mesma hora de sempre, ás 8 da mañán, desayunar, volver a descansar na cama, quedarte toda a mañán tranquilo, comer super temprano, porque ao final tes que ter unhas certas horas para competir ca digestión feita, e comíamos sobre as 11, 11:30 da mañán, algo que é moi complicado, ¿no? Porque non fas nada de exercicio pola mañán, entón non quemastes ben o desayuno, tes que volver a meter alimento porque senón non chegas con as enerxías suficientes para afrontar 30 kilómetros, entón cámbiate un pouco a rutina diaria. Esas partes que sempre chaman en calquera proba que se chame maratón de adestramento metabólico. E vimos como a outra medallista con Raquel tamén en canoa nunha modalidade relativamente nova que é completamente benvida para o mundo do piragüismo. E supoño que é super feliz neste caso de poder na túa casa, nunca mellor dito, poder levantar un metal, non? Sí, bueno, para min o máis emotivo desta regata foi iso, non? Competir na casa con toda a túa xente aí, tiña todo o clube, os familiares, amigos, todos véndome, e foi o máis bonito da regata. Vimos esas imaxes do que acontecía nese sábado con esas competicións femininas no C1, relativamente, como dicimos, nova, hai que decir que houve unha superioridade tremenda, non? Da gañadora feminina, estaba prácticamente eso, pois, casi que podríamos dicir noutra liga, e non sei como se o sufrimento que tivestes era o que agardabades ou foi o final máis levadeiro. Bueno, no meu caso eu sufrín moito máis do que tiña esperado. Sí. Sí, porque, bueno, estou acostumbrada a entrenar aí todos os días, eu levo toda a vida entrenando nese río, e a verdade é que as condicións que tivemos foron bastante difíciles, en canto ao vento, a marea estaba moi baixa tamén, e, bueno, costoume máis do que pensaba, pola calor, un pouco por todo, non?
Logo tamén, bueno, a desventaxa da saída, eu salín tamén por a marxe dereita, que era unha desventaxa, entonces a hora de querer collerlle unha ola a algunha das que iban diante, a francesa concretamente, non puiden, entonces fun sola toda a regata e tamén se fai máis duro. É unha cuestión inamovible de regulamento o que non se poda escoller, o que certos dorsais ou mellor os que son en teoría máis favoritos non podan escoller unha parte da saída ou... En teoría eu penso que os dorsais deberían asignarse en función ao ranking do ano anterior, non sei como fixeron, nin que criterio seguiron na ECA, creo que foi, pero realmente eu penso que me debería tocar o lado dereito, pero, o sea, o esquerdo, pero tocoume o dereito. Logo tamén modificaron o percorrido, de forma que non se iba en línea recta na salida, sino que era libre e aí tamén favorecía moito a xente que salía polo lado esquerdo. Tito Méndez, contábanos que levas toda a vida adestrando nese río, tuveches que facer unha transición do kayak que vemos agora a canoa. Como foi ese cambio? Bueno, eu levaba toda a vida remando en calla, que a verdad que estaba xa un pouco estancada, quizáis. Bueno, no clube estábamos facendo unha labor bastante grande coa muller canoa, e empecé a meterme en canoa con elas e ao final pois gustoume, a verdade é que gústame moito máis que o kayak, pareceme moito máis entretenido. E non se che dá mal, polo que vimos... Bueno, de momento todavía hai moi pouco nivel, se vedes a regata pois hai pouca participación e bueno, é un poquito máis fácil que nos meus compañeiros. Bueno, non estou de acordo, porque o nivel tamén ascendeu moito nos últimos anos. Eu acordo do primeiro campeonato do mundo que vira, que a verdade é que sí que aí había moi pouco nivel, pero agora Freire tamén o pode decir, que ves rapazas canoas espectaculares, que xa teñen unha técnica, Tono tamén está sentindo, xa teñen unha técnica e a verdade é que o nivel vai ascendendo pois moi rápido. Aparte, hai que recoñeceros que son pioneiros, porque nós estamos aquí, Tono, o David Cal, ou na miña época, pero todos vimos dos primeiros que montaron, non? Fallanos, foi pois, Nacho, Félix Lamas no Breogán, xente que foron os primeiros canoístas, que si de agora di que os canoístas estamos algo tolos, daqueles eran todavía máis toliños, en coller unha canoa, e foron os que realmente moitas veces temos que darnos conta de que estamos onde estamos gracias a eses pioneiros, a eses primeiros pasos, e Raquel neste senso quedará na historia da canoa galega como a primeira medallista e a muller que dou ese paso para que outras veñan detrás e melloraran os resultados, que esperemos como todos os que estaban aquí, que veñan outros e os melloren, pero ser ese pionero, ser ese que primeiro dá ese paso, para min é dunha importancia total. Raquel, nada de sacarte méritos, nada de sacarte méritos, que xa ves aquí o día presidente máis os teus compañeros que tes todo o mérito e a maior noraboa para ti por ese magnífica regata, por esa medalla, que por certo, non sei se podemos amosala, Carlos, a ver se non la poden pinchar aquí, pois este é a medalla de bronce de Raquel, sí. Que se a comparamos é máis grande que a dos teus compañeros. Bueno, Raquel, eu rapidamente, non sei se non te pilla no momento máis novo da túa carreira, non sei se tes planeado algún obxectivo a longo prazo na elite ou isto era un experimento... No meu caso non me podo plantear obxectivos a longo plazo, iso é imposible, porque xa coa edade que teño que fago é vivir día a día e ata onde chegue seguirei pero tampouco, remando. sí, pero tampouco te pos un momento de finalizar, non? Que vas a seguir mentre te guste e disfrutes. Mentras me respeten as lesións e teña tempo, pois seguirei. Bueno, pois imos falar dos que están comezando, desa outra parte que dicía Freddy, que podes recoller a testemunha, por exemplo, neste caso das mulleres das canoas, de o que van recoller as testemuñas de todos vos no K1, no K2, foi o que vimos nos días anteriores. Eu non sei se me podedes decir o nivel que vistes en xeral nunhas categorías novas que habitualmente tendes a pensar, polo menos noutros deportes, que a maratón é para xente máis madura. Neste caso, que opinades do nivel que se viu para categorías novas como son os juniors, os sub-23 para maratón? Pois o nivel vese moi alto, sobre todo Hungría nestas cidades vese que traballan moitísimo, nos dende os clubs galegos traballase máis nestas idades, pois a progresión a futuro e máis tamén a pista, pero certamente que o traballo que fan en Hungría do fondo é moi grande, pero aí está a canteira e nós deixamos que vayan madurando para que vemos que o camiño que marca Raquel, Iván
Tono, Ferro, Óscar, cos seus resultados, parece tamén moi aceptado porque nesa categoría, pois aos húngaros na senior, pois tamén estamos a seu nivel, polo tanto, eles teñen unha liña de un traballo, pois parece máis de carga, de volumen nas idades, e nós tomámoslo con máis calma porque xa madurarán e despois temos uns verdadeiros campións, polo tanto, non está mal o camiño que ten Galicia. Eu creo que tamén en España cometemos un error, non? Porque os juniors realmente están remando 17 km, tampouco é unha distancia desmesurada. Podíamos ver a Noel Domínguez, que tamén é do meu clube, do Breogán do Grove, poñenlle algo de pegas de remar no maratón porque está para a pista, pero tampouco lle ven mal facer kilómetros, non? Para ir collendo experiencia nas competicións internacionales. Está claro que se enfoque máis hacia a pista, pero os húngaros, como falaba Freddy, en categorías inferiores, como son en junior e en sub-23, van comenzando e logo pues, tamén se van metendo na pista, van collendo experiencia, van remando un pouco de todo. Ti non tes problema de ningún tipo, porque ti sigues compaxinando a pista co maratón. Si, ano que ven non sei se seguirei coa pista, pero si hasta este ano estive compaxinando, e a verdade é que non ao mellor compaxinar, pero si non prohibir de xeito taxante desde un principio facer o maratón, non? Sobre todo un juvenil que está empezando e lle fai ilusión competir internacionalmente, pois estar xa cerrando as portas e que solo se vai a eso, e ao mellor neso non consigue, na pista non consigue o mellor obxectivo, se acaba deixando e ao mellor podría ser bo na outra distancia, na outra disciplina. Bueno, sempre estas competicións, neste tipo de categorías que se adoitan disputar un poquinho antes, sempre os días anteriores, nas categorías inferiores, todos vedes a alguén que decides, bueno, este nuns anos vai estar aí arriba, este pode ser medalla olímpica. Se tivesades que dicir algún dos que vos fixastes, quen diríades? Quen vos gustou, Iván? Hombre, é complicado, ¿no? Porque ves, pode estar este ano, por exemplo, onde podes ver que podes puntar ou que o ano seguinte é na distancia sub-23, ¿no? Porque, bueno, a verdade é que ves aí como compiten e asombraste, ¿no? Eu non collín a distancia sub-23, que deu esa pena, porque, bueno, é unha categoría que leva pouquiño tempo competíndose con ela e, bueno, aí realmente ves a xente que máis vai a despuntar, ¿no? Porque velos competir e realmente dices, se salisen na categoría senior estarían moi adiante. Algún que non queredes ver nun par de anos con Bosco? No, que este non suba nin de broma. Eu coincido con Iván, non? Cando nos empezamos non había categoría sub-23, eu xa empecei de senior de primer ano, xa me comei de juvenil a senior, comíme o salto e competín no 2004 Noruega, acadei o cuarto posto e a verdade que me axudou a ir curtíndome para logo conseguir os éxitos que conseguín xa comezar na categoría senior de golf. A verdade é que esa categoría sub-23 da que falades é unha transición máis doce, non? A categoría senior, sí. Porque senón é un cambio moi radical, pasar de junior de segundo ano, como decías ti, Tono, a senior. A verdade é que moita xente costalle mesmo, seguro que tendes casos nos vosos clubes que abandonaron, que abandonan. É moi duro ese tránsito. Sí, antes moita xente abandonaba e agora a verdade é que vai enganchando algo máis para continuar e dar un salto despois ao senior que sea máis levadeiro. Claro. Bueno, pois, dos máis novos, os que non son tan novos, o que teñen este campeonato, é que garanten que case que durante toda a semana na sede, neste caso en Pontevedra, se fale só de piragüismo, entre outras cousas porque desde o martes prácticamente xa había competicións de máster que un pouco, como dicía Raquel, case xa combinando cada vez máis un pouco a afección e menos o alto rendimento, pois se permite seguir disfrutando, estar mesturado co cualite do deporte, non? Que ao final é un reclamo máis, é un dos obxectivos, supoño. Si, non, nas federacións e no deporte cada vez gustanos tamén que a xente non o deixe, senón que aguante anos e remen, porque tamén son xente que axuda moitísimo nos clubes e tamén son persoas que son parte do espectáculo e tamén parte do público que despois as diferentes modalidades vamos tendo. E para nós é importantísimo, igual que hai os cicloturistas no deporte do ciclismo, que nós teñamos estas persoas que xa de senior, pues ben que non poden estar, pero sigan padexando na categoría veterán ou chamenlle máster, pero que tamén sabemos perfectamente a beleza que temos nas nosas rías, a beleza que temos nos nosos ríos, de que tamén a xente sepa que hai moitísimos clubes en Galicia que non fai falla estar
só para a alta competición, sino que en Galicia tamén poden acercarse e un día a semana, un luns, un martes, un sábado ou un domingo, dar unha volta por os seus ríos e por tamén, como non pode ser menos, por as súas rías e practicar ese cicloturismo, entre comillas, pero na piragua, non? E hai outro detalle importante, porque Freddy, ti apuntas que hai moita xente que xa non quere seguir cando está de senior na alta competición, pero hai moita xente que o deixou no seu momento, pois por determinadas circunstancias, e que volve agora a engancharse a piragua grazas a esa categoría máster. Eu, precisamente, xa teño unha casa, meu irmán pois non remaba e agora volveu a remar, acabou o seu campeonato galego que non está nada mal. No, pero tampouco é só competir, senón tamén é disfrutar do noso paisaxe, das nosas rías e tamén do grupo humán que fan os clubes, non? Os clubes son fundamentales eses veteráns que tamén saben de onde vimos, porque moitas veces, que falabades fai un rato dos máis xóvenes, non? De, si vedes, a veces os xóvenes hai que frenalos, non? Porque a veces xa damos medallas antes de, xa yo estamos nombrando campeóns olímpicos cando son todavía moitos anos lle quedan de traballo e moitas veces é mellor que vayan madurando pouco a pouco. Dos clubes teñen uns grandísimos técnicos que os apoian, hai un centro de tecnificación galego que fai un gran traballo e despois pouco a pouco hai quen xa poñemos moitas veces campeón de xuvenil e resulta que o que é sexto ou sétimo, Perucho, por exemplo, non era de xuvenil, o mellor acabou dou un ouro olímpico, non? Polo tanto, hai que deixar a base que traballe tranquilamente, hai que deixar que colla o volumen que necesitan e despois, pois, co tempo os colocarán no seu sitio. Pero tamén nós en Galicia temos unha liga e temos tamén galega que nos importa non só a élite, non só estes grandísimos campeóns que temos aquí, sino as persoas que tamén van ao club e podan adestrar non todos os días da semana, mañán e tarde, sino 2, 3 días a semana, que tamén son fundamentales para as ligas e para o funcionamento do noso deporte. E temos que tamén entender eso, que non todo o mundo vai a chegar ao piragüismo a unha olimpiada, un campeonato do mundo de maratón, un europeo, pero que tampouco eso significa que xa han fracasado no noso deporte, porque poden estar nos clubs, poden competir a nivel das diferentes ligas provinciais ou galega e ser un pulmón fundamental para os clubes e o traballo do noso deporte, non? Bueno, para ir concluindo xa, Freddy, dicías antes que foi un éxito organizativo, que foi unha experiencia fantástica, pero sei de boa tinta que calquera que se mete nestes follóns para organizar unha prova como esta acaba desgastando a moral e as gañas. Hai enerxías para intentar volverse meter nun fregado destos ou non? Ou enerxías para meterse na Federación Española, por exemplo? Bueno, na Federación Española, comentámonos antes, non? Para gañala non gaña o que pode ser mellor presidente, senón son outros factores que non nos gustan, pero non determinan a elección directa. Nós, como Galicia e como presidente da Galega, sí nos vamos a presentar, perderemos, tamén o temos claro, porque non vamos a entrar en trapos, nin en si che vou dar para que seas ti presidente, vou che dar a tua autonomía, isto, aquelo. Nós o que temos claro que na Federación Galega, desde que estamos todo o equipo humán, traballamos por e para os nosos deportistas, por e para os clubes, os técnicos, non traballan eles para nós, somos nós os que temos que traballar para eles, e esa línea vamos a continuar e vamos a expresar que pensamos que é outra maneira de dirixir unha federación e sobre todo a nivel nacional. Por lo tanto, sí nos vamos a presentar, pero sabendo que perdemos, pero para que alguén gañe, a veces tamén outros teñen que perder. Bueno, pois, moitísimas gracias a todos. Raquel, parabéns por o teu doble labor, que sigas moitísimos anos en todo isto. Iván e Tono, de verdade, parabéns para os dous e que sigan os éxitos. Moitas gracias. Como sempre, un placer contar contigo cada vez que ves por aquí. Orgullosísimo do traballo que fan eles, pero desde eles ata o máis pequeno, porque xa para rematar, por exemplo, xe un grandísimo día, pero no slalom galego, por primeira vez tuvemos unha Copa de España na Seu d'Urgell, nos Pirineos, cos cataláns, e os clubes galegos do Penedo e do TEA terceiro fomos campeóns en promoción por primeira vez na historia e na terra dos que eran os intocables, que eran os vascos e os cataláns nos slalom. Polo tanto, moi orgulloso, emocionome porque moi orgulloso do traballo que fan. Bueno, pues parabéns de verdade, gracias a todos, excepto a Diego, sempre foi moi aburrido estar con él, no, gracias, de verdade, moitísimas gracias. Ao final somos dous. Cantos deles te preguntaron que tempo iba a facer en Pontevedra? Pois moitos. E tamén me botaban a bronca polo vento. Pode ser. Diego, moitísimas gracias. Como sempre, un placer estar con toda esta xente, coa elite do nivel do deporte galego, que xa sabedes, final, en canto miramos un poquinho ben, temos moitísimo nivel no deporte de Galicia. Vemos na seguinte entrega. Ata logo.